Hoxe vamos a presentar a continuación dun proxecto iniciado xa o ano pasado donde queremos involucrar un pouco a toda a sociedade bayonesa e, lóxicamente, tamén aos visitantes, aos amigos de Bayona que van a estar con nos todas estas semanas. O ano pasado se iniciou un proxecto de futuro que tratar de pôr en valor as algas, as oucas, como un pilar máis da economía bayonesa, e para iso pues, temos nesta mesa pues, unha representación amplia do que vai ser este segundo proxecto de algas, non? Como sabedes, somos unha entidade que xestiona as axudas do Fondo Europeo da Pesca durante o período 2007-2013. Xestionamos tanto proxectos productivos, que son de empresas ou de particulares, como proxectos non productivos, que se presentan polos concellos, as confradías de pescadores, polas asociacións de utilidade pública. Neste caso, o Concello de Bayona nos solicitou un proxecto na convocatoria anterior que consistía en dar a coñecer as algas máis que nada a hostelería, non? E ao público en xeral, e agora nos pediron a continuación que sae para acercalo máis á poboación, non? Tanto nos colexios como as amas de casa ou persoas que queran aprender a cociñar, e nos pareceu moi interesante, non? Que se potencie o uso das algas a nivel local. A ventaxa deste proxecto con respecto ao anterior é que conta co apoio da Cofradía de Bayona, coa Cofradía de Pescadores de Bayona, coa intención de crear un plan experimental para conseguir aproveitar os recursos, eles capturalos e despois que se podan ofrecer aos restaurantes e á poboación en xeral. Por iso nos pareceu moi interesante e o apoiamos. Teñen agora un mes por diante, non? Hasta o 30 de novembro para poder executalo. Esa mirades, creo que tedes o programa aí para a vosa disposición, para mirar todo o que se vai facer, e nos pareceu que vai quedar moi ben. Así que, enhorabuá ao Concello e ánimo. O obxectivo, máis ou menos, xa se falou aquí un pouco antes. A idea é, o ano pasado se desenvolveu un proxecto durante o ano pasado que tivo bastante éxito, e a idea este ano é un pouco consolidar a imaxe de Bayona co mundo das algas, é dicir, considerar Bayona como un referente no mundo das algas. Polo tanto, pois este como elemento dinamizador as algas podrían chegar a impactar sobre distintos sectores como podrían ser o turismo, a hostelería e incluso a actividade pesqueira. Entre as actividades que se van a desenvolver durante este ano están previstas pois, menús de degustación en distintos restaurantes de Bayona, concretamente en 8 restaurantes de Bayona pois se poderán consumir produtos, menús elaborados a partir de algas. Están previsto tamén, estes menús de degustación realizaránse entre o 1 e o 10 de novembro en distintos bares de Bayona, restaurantes de Bayona, non sei se procede decilos aquí, sí. Pois sería o restaurante Baíña, o restaurante La Colegiata, o Gordo, restaurante Os da Ponte, restaurante O Parque, restaurante Paco Durán, o Parador de Bayona e restaurante Pazo Mendoza. Durante estes 10 días aquí en Bayona pois se podrán degustar distintos menús elaborados con algas. Tamén paralelamente durante estes 10 días vai haber charlas divulgativas, concretamente durante moitos sábados, sobre todo pola tarde, empezaríamos este sábado 2 de novembro, nos que se van a falar distintas temáticas, dende o uso e propiedades das algas, desde como preparar as algas a nivel en restauración, falar sobre a composición e o valor nutritivo das algas, ou incluso se van a proxectar un documental que se chama Argaceiras e que está realizado aquí na costa da Guarda. Tamén o sábado que ven vai haber un campamento para nenos e nenas aquí en Bayona, sobre todo relacionado con manualidades, actividades para nenos que tamén aprendan a disfrutar un pouco sobre o mundo das algas. Vamos realizar visitas ao intermareal, está previsto facelas dende o próximo domingo ata o venres, porque coincide coas datas de baixa mar, e concretamente hai varias visitas que están reservadas aos escolares e hai algunhas que están abertas ao público en xeral, concretamente a do domingo día 3 de novembro e o venres 8 de novembro. Logo vai haber uns cursos de cociña. Tamén vai haber dous grupos de cursos de cociña, un vai a ser entre o 4 e 8 de novembro, en horario de mañá, e outro entre o 11 e o 15 de novembro, en horario de tarde. Vanse desenvolver no Centro Social de Bayona, e, bueno, terán prioridade as persoas que sexan de Bayona, e durante estes cursos de cociña está destinado principalmente xa non a restaurantes, como foi o ano pasado, senón se pretende tamén un pouco divulgar as
os valores nutricionais de os valores nutricionales das algas entre a poboación e as súas potencialidades. Entón, a idea é que a xente de Baiona tamén aprenda a cociñar as algas. Entón, pois eso, vai haber dous cursos, un entre o 4 e 8 de novembro e outro entre o 11 e o 15. E logo, por último, tamén se vai a realizar unha guía de algas de Baiona, que estamos xa no procedimento de creación da guía de algas de Baiona, e se a idea é presentala pois a finais do proxecto, porque a verdade é que o tempo é un pouco axustado para facer unha guía de algas de Baiona, pero bueno, todo se vai a chegar a facer. Os nenos, os máis pequenos, son e serán o futuro da sociedade, serán os que sexan emprendedores, consumidores, polo tanto temos que facer un traballo intenso para dar a conocer as propiedades das algas e os recursos que ten Baiona neste sentido. Por lo tanto, durante esta próxima semana, todos os centros educativos de Baiona de primaria pois farán as visitas intermareais, igual que se fixeron o ano pasado, en distintas edades. Deste xeito abarcaremos pois a todo o alumnado. Igual que esperamos que o ano pasado foi un éxito, que este ano volva a selo. Vamos dar comezo ao segundo proxecto de Baiona referente ao gal cara a unha consolidación das oucas ou algas de Baiona. Este proxecto, como o anterior, para o seu financiamento, o Concello de Baiona solicitou unha axuda ao Fondo Europeo da Pesca a través do GAC 7 a Ría de Vigoaguarda, e ten un orzamento global de 13.698 euros. O importo da axuda concedida foi de 10.010 euros, que equivale ao 86%. O Concello de Baiona, por mediación da Consellería de Pesca e Marisqueo, pretende dar continuidade ás actividades organizadas en torno ás algas durante o pasado ano. Con esta actuación, preténdese dar resposta á necesidade detectada no proxecto anterior manifestada polos veciños de Baiona, de aprender mediante obradoiros prácticos. Tamén actividades para os pequenos centrados no mundo nas algas, no cual os colegios por mediación de Consellería de Educación están moi implicados nas actividades relacionadas con este mundo, posto que tanto este como o anterior teñen unha relación moi directa, facendo actividades, charlas informativas, redacción, buscando información sobre as algas, visitas ao litoral, etc. E tamén, como dixo Tania, farase unha guía de algas. Os beneficios que aportan as algas na alimentación xa son conocidos por unha gran maioría e incluso na medicina. O Concello de Baiona, con este segundo proxecto, quere consolidar a Baiona como un referente no consumo das algas para que as persoas que nos visiten conozcan e disfruten os beneficios que aportan á saúde, así como tamén desestacionalizar e traer máis xente a Baiona para que con estes proxectos veñan e consuman durante todo o ano. Baiona, pola súa historia, pola súa xente, pola súa belleza natural, así como pola súa gastronomía, desde a Ponte Romana da Ramallosa hasta Cabo Silleiro, e desde a Fortaleza de Monteboi hasta a Serra da Groba, é unha auténtica beleza única en Galicia e no mundo, non só reconhecida polas persoas que nos visitan, así como tamén polos premios internacionales que nos avalan, como Quality Coast, un reconocimiento a nivel europeo, galardonado con medalla de ouro en conxunto coa cidade de Pafos en Chipre, e nos debemos sentir orgullosos de ter a sorte de vivir aquí. Decir eso, que creo que este é un proxecto que busca, digamos que, ampliar as ofertas que temos en Baiona, aumentar tamén a capacidade productiva de nosa cofradía, e tratar, en principio, de pôr en valor. Aquí sabendes que hai unha línea que temos que levar a diferentes niveis, e sempre recordo, cando falamos desto, as palabras que me decía miña abuela, que decía que fai moitos anos, ela, desde logo, o chegou a vivir, os percebes se utilizaban para abono dos campos e como o único alimento de alguna familia que pasaba mal. E hoxe está considerado con un plato, desde logo, de excelencia, e que, ademais, aquí ahora en Baiona sabemos como cambiar, modificar, para ter non só o sector productivo, sino tamén controlar a distribución. Por iso tamén quero felicitar as percebeiras, un grupo importante de percebeiras de Baiona, que levan con este proxecto traballando varios anos, que, pese ás dificultades, desde logo están salindo adiante. É un camiño. As algas estamos na fase primaria, é dicir, porlas en valor para que a xente empece a consumilas, e o percebe están na segunda fase, fundamental tamén, que
non só ter a extracción, sino poder controlar a modificación e a distribución. Por iso, calquer proxecto que abunde en estes campos va ter o apoio noso e seguro que va ter os apoios da administración tanto autonómica como europea, como é no caso, non?